Este era o momento no que o director do Carlos Oroza recolleu o premio Loureiro de Ouro, galardón que outorga o Concello de Pontevedra no marco da Festa das Cunchas. O centro foi recoñecido con este premio polos seus 26 anos de traxectoria a prol da profesionalización do sector hostaleiro na cidade. O seu máximo responsable amosábase emocionado por esta distinción. Ser recoñecido pola cidade con un galardón como este, pois para nós é moi gratificante, moi importante e nos reforza un pouquiño máis pois a labor que estamos a facer. Non é unha labor educativa no ámbito profesional da hostelería e o turismo, que levamos, como vos dixen, 26 anos formando alumnado, pois que hoxe en día, pois, parte do éxito da hostelería de Pontevedra, pois tamén nos aportamos o noso granciño de arena aí. A Concelleira de Promoción Económica da cidade considera que sobran os motivos para recoñecer o traballo feito en todos estes anos polo equipo do Carlos Oroza. A realidade é que xa forma parte da cidade, non? E ademais dunha forma moi activa. O Carlos Oroza, eu dixen ao rematar que era imposible traballar sen eles cando falamos de hostelería da cidade, non? A entrega deste premio tivo lugar no marco da segunda edición da Festa das Cunchas, un evento gastronómico que ten como epicentro esta carpa instalada na praza do Concello de Pontevedra. Permanecerá aberta ata o domingo en horario ininterrompido de 12 da mañá a 12 da noite. As previsións para o fin de semana, bueno, son moi boas, non? A realidade é que Pontevedra sempre reacciona moi ben a todo este tipo de evento gastronómico. Temos comprobado o ano pasado. A Festa das Cunchas sitúase no sprint final da candidatura de Pontevedra para converterse en capital española da gastronomía no ano 2023. Esta edición é unha edición moi especial precisamente polo que dicía antes, por ser capital española da gastronomía, así que vexa o xurado en Madrid que non solamente un tema de institucións, non solamente un tema de empresas, de asociacións empresariales, sino que é un tema da propia cidadanía que considera que Pontevedra ten que ser capital española da gastronomía. O xurado fará pública a súa decisión a mediados do mes de novembro.